Todos os equipos non vamos deixar puntos, creo que vai ser por rachas. Cuanto menos duren esa racha negativa, pois mellor. Creo que se mantemos esta dinámica de ganar moitos partidos seguidos, cando non podas ganar, bueno, pois empatas, bueno, pois sempre sumar, sempre positivo. Creo que o rival está a traballar ben, está complicando os partidos moito aos rivais de arriba, sobre todo o outro día en Celanova ganou ao final, penso que compite moi ben, o campo, bueno, un handicap ao noso xogo, pero bueno, temos que adaptarnos o máis pronto posible e xogar un poquinho máis directo, segundo os balóns e ser máis intensos ca eles. Creo que non vai ser fácil ningún partido, creo que xa o primeiro partido agora xa en Cartelle vai ser super difícil, hai que adaptarse canto antes ao campo, ao escenario, que non estamos acostumbrados e, bueno, creo que non nos podemos mirar nin calendario nin pensar daqui a un mes, hai que mirar este partido, que é o máis importante, facer máis 3 e xa está.